sí, está un pouco alta. Sí. Mira, mira. Mira, ponemos aquí todo. Don Xosé, vostede fai un pouco recordoulles a estes rapaces o que era o apadriñamento. E aquí neste centro naceu esa idea dentro da biblioteca fai un tempo, un pouco coa idea de que todos os rapaces que pasen por esas aulas coñezan a figura que dá nome á súa aula. Pois sería interesante, non por mí, para calquera aula que se poña o nome. Sí, venimoslo facendo para que vayan... Eu podo decir, volvendo un pouco atrás, que ese libro de contos vellos para rapaces novos comecei a escribir en Buenos Aires e rematino na Habana 3 anos despois. Quería que estiveran representados todos os... non todos os países, algo dos 5 continentes. Non poño ningún galego nin portugués, pois somos vecinos. Son de outro lugar máis apartados. Foi moi entrañable, pero supuxo buscar en escollas folclóricas de diferentes países e escribir incluso algúns países e até utilizar embaixadas de Cuba en algúns países para conseguir, porque ningún é de autor. Se fora de autor era moi fácil, ningún conto é de autor, son todo de tradición oral. Desde contos que en Galicia contaban a Carón do Lume na noite de inverno, son contos de tradición e que ademais foran representativos e morales. Hai uns contos verdadeiramente disparatados en África, desde África, non sei se os visto. Hai aquel... El conto é así brevemente. Hai unha moza en África, que ten un mozo, e o mozo di, son o máis valento do mundo, son o máis forte, son que sei. Entón o mozo dixo, bueno, non presumas que a mellor hai outro máis forte que a ti. Entón, ven a miña terra. Entón, cando a moza iba levando el ao mozo, dixo, que montaña que é eso? Non é unha montaña, meu pai que está sentado. Entón, chegou ali a casa do pai, do sogro, e dixo, bueno, teño 3 irmás, pois son de caza. Se queres, podes ir e buscarlos, e saí o camiño para axudarlos a ter a carga da cousa que cazaron. Entón, o primeiro que topou, traía 400 elefantes ao lombo. 400 elefantes ao lombo. E dixo, non, axúdame, irmá, eu podo ver con eso. O irmán tiña 200. Entonces, tampouco, non, podo ver, xe a pouco. Dixo, levai o terceiro tiña 150 elefantes ao lombo. E dixo, eu, non, isto non é nada. En todo caso, se que levame esta sandalia. Sacou a zapatilla así, tirou a sandalia, e o home foi na coira e quedou aplastado pola sandalia. Bueno, para que voy a ser deste, un puro disparate. Pero despois te remata o conto que ese home tan grande que por cima a montaña soplou de tal maneira soplou que foi cair dentro do ollo dunha nena que a nai estaba atendendo. Todo o que soplou e ali nese ollo desa nena, como sería a nena, había a aldea inteira con carros de transporte, puro disparate. Divertime moito, pero dou moito traballo compaxinar eso de... O libro ten como 7 ou 8 edicións, edicións do Castro, moi ben ilustrado, con diferentes grabados de diferentes países, e foi moi entretenido. Moitas grazas por esta aula, queridos amigos e amigas. Bueno, pois eso do apadriñamento está. Moitísimas gracias a vostede por acompañarnos neste día. Foi un verdadeiro luxo. Moi honrado de casa esta aula con o nome Pajaricos. Bueno, e como colofón non pode faltar a música das gaitas con Yasmina, acompañada de Seila, de Melanie ou Víctor, non sei, creo que... A ver, pero ponemos fuera, ¿no? Saír un pouco fora, sí. Sí, ou aí. Sí, vais a la, quizás. Ponos aquí. Mellor alá, ¿no? Séntese, si quiere. Vou acompañar. Sí. Estaba...